A Policía Local de Ferrol investiga as causas dun incendio que queimou un baixo da Rúa Magdalena na madrugada do luns. Os primeiros indicios apuntan a que a orixe do lume podería ser, segundo todo indica, un problema eléctrico. Así amenceu este luns o baixo do número 118 da Rúa Magdalena de Ferrol tras un incendio que queimou a fachada do local durante a noite anterior. O incidente produciuse contra as 5 da madrugada, hora a que un particular deu aviso aos servizos de emerxencias. Até o lugar desplazáronse axentes da Policía Local e Nacional, ademais dos bombeiros, que tiveron que romper os cristés do escaparate para acceder ao local e frear o avance das lapas. Extinguido o lume, o local quedou precintado e así o atoparon a maioría dos residentes e propietarios dos negocios da zona a mañá seguinte. Cheguei aquí pola mañá e vin coller unhas cousas á miña tenda e vin a movida, os cristales rotos e tal. E hoxe contoume unha veciña que ás 4:30 da mañá do luz, no? Sentiron un boreo, había lapas, encendiouse este local. Finalmente, o lume únicamente afectou o escaparate do inmoble, que, segundo os veciños da contorna, alberga un local de fumadores. Posteriormente foi tapiado polo persoal e propietarios do negocio. Paralelamente, a investigación para esclarecer as causas do incendio continúa en curso. Os primeiros indicios apuntan a un posible problema eléctrico como a orixe.